Señorías, Mark Blyth é un escocés de 46 anos, nado en Dundee, en 1967, nunha familia moi humilde. Orfo de nai, criouse coa avoa paterna, nunha, el di, relativa pobreza. En realidad, ia a escola cos zapatos furados en pleno inverno escocés. O único ingreso fixo era unha pensión de xubilación da súa avoa. El día actualmente, I am a welfare kid. I am also proud of that fact. Agora é profesor nunha universidade de Boston, no USA. E ven de publicar este mesmo ano un libro que é un auténtico examen exhaustivo, analítico, diagnóstico, 250 páxinas que non teñen unha soa frase que sobre, que se titula Austerity, the History of a Dangerous Idea. Non foi editado por unha pequena editorial panfletaria, senón pola Oxford University Press. E el di tamén, what made it possible for me to become the man I am today is the very thing now blamed for creating the crisis itself. The so-called runaway, bloated, paternalistic, out-of-control welfare state. Bueno, como señorías, especialmente os membros do goberno, ainda que esteñan ausentes, sempre están presentes, son como as aparicións da Virxen de Fátima, vostedes que dominan perfectamente o inglés serán capaces de descifrar este meu inglés enferruxado porque eu non tiven as oportunidades da botella do Scotch Adnar para perfeccionálo. O proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma de Galiza para 2014 presentado pola Xunta de Galiza non ser remodelado terá efectos devastadores sobre o nivel de benestar material, social e cultural da cidadanía galega. O señor Blyth, que ademais é profesor non só de ciencias sociais, senón concretamente de ciencia política e analiza as cuestións dende o trasfondo da causación sociopolítica das políticas económicas, di, e agora xa non uso inglés, porque igual eu mesmo non me dou entendido e podo meter o zoco. Di, o desemprego en todo o mundo desenvolvido leva acadado en moitos casos niveis récord. As políticas de austeridade únicamente empeoraron eses problemas. Destruir o welfare state en aras de producir máis crecemento e oportunidades é un bulo inxurioso e aldraxante. É o bulo inxurioso e aldraxante que a disque conselleira de Facenda repite como un moneco robótico cada vez que ten que falar aquí, especialmente na presención destes impresentables orzamentos. Cando hai racionalidade sen poleira no poder, ocurre aquelo que Goya retrataba nunha das súas tremendas, non? Estampas gravados, o soño da razón enxendra monstruos. Estamos en presencia dun monstruoso produto dese soño, ou dormir, sono, máis ben, no galego, habría que decirlo sono, ainda que a expresión de Goya o pé da estampa resulta relativamente equívoca. A crise que deu nacemento á actual recesión foi causada, como ben sabido, por un proceso de financiarización propiciado polas políticas ultraliberais conducentes a hipertrofia de regulación e globalización do capital e dos mercados financeiros, coa conseguinte primacía da especulación sobre os investimentos productivos, a proliferación da economía de casino e a cobiza e inmoralidade fora de cacho das oligarquías financieras, de iso que se chama plutocracia, ainda que algúns digan que non saben de que vai, e que acabaron por facer reventar a burbuja e logo reclamáronse en resgatadas polos gobernos, transformando seus buracos negros en débeda soberana. Blyth di precisamente que hai unha falacia fundamental, que esta crise e a débeda que enxendrou foi unha crise bancaria que remata en crise bancaria. E polo medio está a débeda soberana porque foron os estados que tuveron que resgatar os bancos. No caso norteamericano decía too big to fail. E el di, no caso da Unión Europea, too big to bail. Pero sí que bailaron, ou señafiuzaron os gobernos
a unha banca pútrida, a gran finanza, que estamos a pagar todos. En Galicia, destrucción de emprego, de mouca de salarios, pensións e prestación de servicios públicos sociais está a provocar unha caída constante das rendas salariais, dos ingresos das familias e das prestacións gratuitas de servizo, que se traduce nunha sistemática perda de poder adquisitivo e reducción do gasto de consumo agregado, que a súa vez fai cair o investimento no tecido empresarial. Noutros termos, leva aparellado o esbarrullamento da demanda privada, tanto de consumo como de investimento, co que xera un círculo vicioso, depresivo, do que só se pode sair con decidido pulo anticíclico das administracións públicas. Pero, frente a esta situación, que o que fai o señor Núñez Feixó? Agora dixen Feixó porque me despistei, tengo que dicir correctamente Feijó. A caída xa cada o 6%. Pois agora para 2014 o gasto non financeiro volve cair en máis de 2,5% en termos reais, ao consumo das familias dun 2,5%, acaba de dicir a conselleira, incluso só un 2,5% máis, ao que compra engadir o descenso ao consumo público no 2,3% e o investimento privado público un 5,4%. En suma, a demanda interna agregada descerá polo menos dun 3%. Ese proceso é o que os economistas máis lúcidos e honestos denomina metafóricamente o camiño cara ao inferno, no que afondan as políticas ultraliberais impostas na UE pola famosa troika. Ahora falan de que van vir tempos millores. Non, porque para os que van vir eses tempos millores xa son os que están facendo agosto coa crise, que son os de arriba, naturalmente. E cando vostedes calculan todo en términos de porcentaxe de medio do PIB, e non ten en conta a distribución personal nin a distribución funcional da renda, entón evidentemente poden decir calquer cousa, da igual, podese concentrar todo o medre no 1% máis rico do planeta e o 99% todos ir a miseria, pero sin embargo os tempos son millores, son chegados, diría aquel clásico galego que nunca pensaría que fose esta a traducción. Pois nada de todo isto importa a Xunta. Nestes orzamentos, o señor Núñez teiman obedecer dócilmente as consignas irracionais que empurran a sociedade e a cidadanía galegas varios chanzos máis abaixo nese camiño cara ao inferno. Inferno no que sectores cada día máis amplos da cidadanía xa están, e o resto, agas minorías privilexiadas amamantadas polas oligarquías financeiras que fan o seu agosto co empobrecemento do común cidadán, atópanse a piques de entraren por esa porta infernal na que, conforme ao Dante, un leteiro fai a famosa advertencia: lasciati ogni esperanza, abandonade calquera esperanza de retornades para fora, naturalmente. O falaz argumento da Xunta, como todos os gobernos que practican brutais políticas ultraliberais austericidas, é que iso todo é consecuencia da crise, da que sempre falan como se tratar dunha catástrofe natural, por exemplo, un terremoto. Pero é absolutamente falso. No mesmo período en que o PIB caiu un 6%, os orzamentos esborrallaranse nun 37%. Ou seña, pisaron vostedes o acelerador costa abaixo sin frenos, en vez de intentar poñer polo menos a marcha atrás e remontar en que fose a recu. Padecemos, polo tanto, unha recesión dura, pero o descenso dos orzamentos multiplica por 6 o do PIB. O que tenta agochar ese falaz argumento da austeridade da Xunta é nada menos que unha estrategia premeditada para destruir o sector público na economía e na sociedade, e ten a súa lógica: convertir os bens e servicios públicos en negocio suculento para os axentes amigos do PP, que en reciprocidade finanzan ilegalmente en tantos casos agora públicamente coñecidos. Pero o Partido Popular di que minte o Xiz Ruz, manda truco. Agora minte tamén o Xiz Ruz, que non minte polo visto. É o señor Rajoy, el señor de los hilillos. Estamos en Galiza cos gobernos do señor Núñez a padecer un retroceso brutal no peso do sector público na economía. E non son empresas públicas virtualmente xa inexistentes, senón a administración dos servicios públicos e sociais sometidos a un criminal proceso de privatización e de mercantilización deses servicios que teñen naturaleza de bens sociais inexcusabelmente gratuitos para o común sociedadán. Convertir en mercadurías e, por tanto, que os cidadáns teñan que pagar por elas servicios públicos e sociais que deberían ser gratuitos para quen os necesitan e deberían ser financiados con ingresos fiscais progresivos e non regresivos, e facelo precisamente cando deteriora as condicións de ingresos e de medios de vida do común cidadán fai máis necesaria que nunca poderen disponer diles gratuitamente, constituí un auténtico crime social que o goberno da Xunta comete consciente, desaprensiva e impunemente, polo menos até o de agora.
As cifras da Xunta expresan con claridade este fenómeno perverso, pero non podo estenderme, senón non me dá tempo, agora que convertiron o debate de totalidade que antes duraba de 3 a 4 días nun despacho de trámite dunha xornada apretada, non teño tempo para eso. Pero, simplemente, cando chegou o señor Feijó, ou Núñez, como prefiran, no 2009, a Xunta xestionaba 1 de cada 5 euros producidos na Galiza. No 14 non xestionará máis que 1 de cada 7. Compre retornarmos 3 lustros atrás e iso sin descontar a descarada porcentaxe que dentro do gasto orzamentario representa no 14 o servicio da débeda, que non son cartos para servir os cidadáns senón os mercados financieros, que logo direi algo máis ao respecto. Nos 4 anos e medio de goberno de Núñez Feijóo recuamos 15 anos na capacidade de xestionarmos recursos públicos e encollemos nun terzo a nosa capacidade financeira para autogobernármonos. Estamos a padecer un retroceso de dimensións históricas en benestar e en autogoberno. É unha especie de suicidio ou homicidio económico, social e político do que, aínda que o deteñamos, custará inmenso recuperarnos. Esa sí que vai ser unha esmagadora herdanza empezoñada e non a da que falsariamente se laian a cotío o señor Núñez e o PP de teren recibido eles. A recesión económica agravada polas políticas austericidas da Xunta están conxuntamente na cerna causal dunha das facianas máis tráxicas da catástrofe social que está a padecer a historia da sociedade galega: a brutal destrucción de emprego e o insoportable aumento correlativo do paro. Só 2 apontamentos como mostra. Dende que o señor Núñez preside a Xunta, levense destruído en Galiza máis de 150.000 empregos, o que equivale a 13% dos que había cando il chegou. Nun cuadrienio fixo retroceder máis dunha década. Segundo, esa tan negativa evolución agrávese nun sector clave para toda a economía moderna, o industrial. Co señor Núñez perdemos 1 de cada 4 empregos no sector industrial que existían cando el chegou. Se aínda engadimos o proceso de exterminio dos 2 outros sectores chaves, especialmente unha economía como a galega, unha sociedade como a galega, que son o agrario e o pesqueiro, o panorama resulta estarrecedor. A comezo do 2009, o desemprego cifrábase nunhas 363.000 persoas. 4 anos máis tarde son 224.700 máis. Ou seja, en 4 anos este goberno engendrou case que tanto desemprego como existía acumulado cando excetou. En tasas de paro era 12 o pico ao comenzo, agora chega ao 22,3 e no intre de facermos esta exposición aínda a cousa está a empeorar. Unha traxedia para os 90.000 fogares nos que todos os seus membros están no paro, 127.000 que son parados de longa duración, 115.000 que teñen máis de 45 anos e ainda máis para os 140.000 que non cobran ningunha prestación. E non digamos xa para toda unha mocedade sin outra opción que emigrar, nen outro futuro, se non emigran, que pasaren directamente do paro á xubilación sin pensión. Pero a resposta orzamentaria a todo iso é aldraxante. Comparándonos 2014 con 2009, inicio da era Núñez, a reducción resulta ser do 56 e pico%, seña, máis da mitade, en algúns programas de, para fomentar emprego, sobarda o 80% a reducción de fondos. Resulta evidente que esta Xunta tenta desmontar o servicio público e as políticas activas referentes ao emprego. As cifras indican que cómpre atender a un 77% máis de parados con un 70% menos de recursos. Ou noutras verbas, que no 2009 as políticas activas de emprego dispuñan de 3.000 euros por parado, en no 2014 dispoñen de 650 euros, ou seja, casi 5 veces menos. Agora ben, a máis desemprego, máis pobreza, polo tanto, máis necesidade de financiamento para os servizos sociais, non si? Pois non, tampouco. Entre o 2009 e o 2014, o gasto social redúcese nun 16%. Dos 2.200 e pico millóns de euros que se reduce o gasto non financiero nese período, ou seja, o gasto que non está dedicado a pagar aos bancos, ou a banca, ou a plutocracia,
Más de la mitad de esa reducción corresponde a reducción de gasto social. Dentro de esa reducción, o gasto destinado a producción de bens públicos de carácter social reducese en euros constantes o 25%, ou seja, unha cuarta parte. E o destinado a protección e promoción social, máis do 35% en euros constantes, ou seja, máis dun terzo. A vista destes dados, resulta indecente a propaganda da Xunta, que repite mecánicamente a conselleira, non leo naturalmente a Marbliz, ainda que sabe moi ben o inglés, non lle interesa. A vista deste ano mesmo, A vista destes dados resulta indecente a propaganda da Xunta teimando en afirmar falazmente que o gasto social para 2014 aumenta en proporción. Pois non. A educación leva perdido nos mandatos, señor Núñez, perto de 400 millóns de euros, 23% en termos reais. A sanidade, 20% en términos reais. Os fondos para a política de vivenda foron rebaixados neses 4 anos ao 20% do que dispuñan ao comenzo. Ou seja, esa é a caritativa política de vivendas sociais de Núñez Feijóo, mentras os desafiuzamentos ou despexes continúan a esgalla e as vivendas baleiras propiedade da banca proliferan como choupins. O goberno, señor Núñez, non só segue desnutrir as funcións sociais para as que existen goberno e administración, porque senón para que están? Para autoalimentarse e reproducirse como unha planta carnívora. Senón que manipulan os dados para mentir e enganar os cidadáns, camuflando o feito cardinal de que gasta cada vez máis en servir os especuladores poderes financieros o que debe destinar a unha cidadanía cada vez máis agredida, desleixada e empobrecida pola política austericida que a Xunta aplica inmisericordemente. A conculcación da máis elemental ética por parte dese mendaz poder político nas súas obrigas cos cidadáns acada así o paroxismo nestes orzamentos. Unha das tremendas consecuencias perniciosas desta aberrante política orzamentaria consiste en que descapitaliza. De todas maneiras, eu quería decirles que a respecto da manipulación que fan vostedes dos gastos en servicio social, a manipulación consiste en dúas cousas. Primeiro, non comparan coa serie dos dados, senón coa actual. Segundo, máis mendaz, comparan só co gasto non financeiro e non co total do gasto. Claro, como todas as partidas importantes de gasto descen, e como a única que aumenta inconmensurablemente, xa o dixo o señor Jorquera, non vou repetir, é precisamente o servicio da débeda, vostedes retiran o que gastan o servicio da débeda e dentro do resto resulta que parece que o gasto social aumenta. Eso é unha patraña, é unha ofensa, non só a inteligencia, sino a dignidade dos cidadáns. Son reos dunha indecencia absolutamente increíble. Non se pode manipular as cousas desa maneira en política. Non se pode engañar a todo e a todo o tempo. Que é o que dixera Lincoln. O que pasa é que Lincoln, como era decente, pegaron un tiro, claro. Pero a cuestión dos investimentos, a cuestión dos investimentos é moi importante, porque resulta que a consecuencia é que descapitalizan sistemática e progresivamente o país. O orzamento prevé para 2014 un investimento de só 1.200 e pico millóns de euros, a cifra máis baixa en toda a historia recente do noso país. O proceso desinvestidor resulta na realidade moito máis grave cando comparamos o 14 co 9. Para 2014 a cifra orzamentada para investimentos desde a menos da mitade do que era no 2009, cunha reducción en euros constantes do 64%. Se comparamos ese investimento público previsto para o 14 cos do servicio da débeda, hoxe son 1.261 millóns por xunto a capítulo 6 e 7, investimentos reais e transferencia de capital para investimentos, financiar investimentos, operacións de capital activas. 1.261, cos 2.102 millóns previstos para o servicio da débeda, a aberrante política financiera deste goberno resulta aínda máis escandalosamente evidente. Pero algo está perfectamente demostrado, non son no libro de MacGlith, é que precisamente a austeridade é unha barbaridade que dá lugar a que cada vez os resultados sexan os contrarios daqueles para os que se di que se practica austeridade. Pero iso é de Catón, é o primeiro curso de macroeconómica. Nada máis, pero ustedes non lles importan porque a macroeconomía vai contra as súas creencias e actúan como os reaccionarios teólogos de Trento frente á razón o dogma.
frente ao método de análise e racionamento objetivo, pois a apoloxética dos dogmas preestablecidos. E logo, como quen paga, é o común, como dixo, unha diputada seica súa nas Cortes que se jodan. Pero precisamente a brutal caída orzamentaria da formación bruta de capital, ou seja, do saldo das operacións de capital, obedece a necesidade de redimensionar, ou seja, axustar a baixa, recortar eses capítulos de investimentos e transferencias de capital. Axustalo a que? A capacidade de endebedamento anualmente autorizada, a cal combinada co constante descenso dos ingresos non financeiros, ou seña, fundamentalmente os ingresos ordinarios tributarios, esgana cada ano máis o fluxo investidor público. Mesmamente, cando a recesión que padece o sector privado e, por tanto, o investimento empresarial, maiormente se iría a ser compensado ou contrapesado por un aumento do potencial investidor público. Ou seja, maiormente se iría unha política investidora pública proactiva e anticíclica. De proseguir esta tendencia negativa na capacidade orzamentaria de xerar aforro público para financiar investimento público tamén, os orzamentos só serán capaces de financiar a mera existencia dunha administración a cada pouco máis enganida, raquítica e non as funcións cardinais para as que foi construída, convertíndose, como antes avientei, nunha axeito de planta carnívora. Só terá vida vegetativa, mas nutrirase de sustancia humana. A dos cidadáns aos que o austericidio practicado pola Xunta lles chucha o sangue e as enerxías. É a mostra máis evidente e elocuente do estrepitoso e calamitoso fracaso anunciado, porque teóricamente estaba diagnosticado e previsto, da estúpida estrategia da famosa consolidación imposta polos economistas zombies, Stiglitz dice, non beira, repito, da troika a través da anticonstitucional reforma da Constitución imposta con nocturnidade e alevosía no outono do patriarca, diría Gabo García Márquez, do 2011, que reduciu a cinzas a soberanía das Cortes Españolas e a autonomía da Comunidade Autónoma de Galicia. Porque precisamente a evolución da débeda pública non soberana revela a cara oculta desta lúa sonámbula que é a política orzamentaria robóticamente aplicada polo señor Núñez e os seus acólitos. E dixen débeda pública non soberana porque a Xunta non ten soberanía ni este Parlamento tampouco, eh? O sea que ni siquiera soberana nominalmente a débeda, que realmente non é soberana nem a nivel do Estado español, con a débeda dos furados dos bancos alemáns, a través dos españoles, etcétera, etcétera, etcétera. Esta Xunta do PP endebedou o noso país como nunca antes oficiara ninguén, pero como xa foi dito, non o vou reiterar. Só digo que para o final do 2014 a débeda acumulada contabilizada na Administración Xeral da Comunidade Autónoma cadrá 10.000 e pico millóns de euros, ou seña, máis do 18% do PIB galego. Non sei se o señor Núñez sabe o que significa PIB, ou cal é a diferencia entre PIB, Producto Interior Bruto, Producto Nacional Bruto, Producto Nacional Neto, Renta Nacional, Renta Disponible, Gasto Total, etcétera, etcétera. Porque, claro, o problema é que non sei se o sabe a conselleira. O endebedamento bruto ascenderá a 2.500 millóns con aumento do 70% sobre o 2013. As amortizacións son aumento do 110% sobre o 2013. Parabéns, velaí o estrepitoso éxito da consolidación fiscal e financeira, froito dos drásticos sacrificios impostos aos cidadáns, a penuria da maioría social, o paroxismo do paro, as asfixias das PEMES, o acelerado medre das bolsas de pobreza, o repago por servizos sanitarios e educativos, o desmantelamento do tecido cultural e da investigación científica, e todos os demais ben feitos dos que está a disfrutar a cidadanía galega. Eis a solvencia, eis o Galicia cumpre, eis o saneamento das finanzas públicas, eis a austeridade. Mas por riba, un devedamento real, inan que non monárquico, a longo prazo da comunidade autónoma galega inclúe outras magnitudes que están ocultas nos orzamentos. Primeiro está a débeda das empresas públicas autonómicas que non computan no protocolo do déficit excesivo, pero que son débeda que se pode estimar nos 200 millóns de euros. En segundo lugar, o endebedamento oculto máis cuantioso é o que se deriva dos chamados agora que proliferan contratos de colaboración público-privados. Esa débeda, que é empresarial, pero que está financiada e responde, en última instancia, a Administración da Xunta, atinxe hoxe o financiamento do proxecto do novo hospital de Vigo.
A construcción das autovías de la nova frontera portuguesa e máis da Costa da Morte. Unha débeda que a propia Xunta estima en 3.000 e pico millóns, máis sen incluir o canon do Hospital Vigués polos sucesivos aumentos do IPC, co que a cifra total ascendería a uns 3.500 millóns de euros. E sin contar tampouco as débedas da Xestur, que agora que liquidadas todas e privatizar a xestión do solo público comprado pola Xestur. E agora que reducirlo a unha parodia de Xestur, unha soa. E aínda unha terceira débeda relevante, que se deriva da devolución dos anticipos excesivos feitos polo Estado da Xunta aos exercicios do 2008-9 por uns 1.500 millóns de euros máis. En total, elevaríase así a débeda computada nuns máis de 5.000 millóns de euros, acadándose un total de máis de 15.000 millóns ao remate do 14, que equivalen ao 27% do PIB e ao 213% dos ingresos correntes estimados nos orzamentos para 2014. Ese é o saneamento financiero das políticas do señor Feijóo. Pero claro, se unha ciudadanía non ten nocións elementales, que non ten por que ter, lóxicamente, de economía, e lles lanzan o narcótico dende a narcopresidencia, en o sentido da propaganda, non outro, que están repetindo constantemente, a xente pode pensar que quen ten razón é o que conta a señora conselleira, e non os razonamentos e a disección da realidade e o contraste co marco científico, teórico, que estamos intentando facer cada quen o seu estilo os distintos portavoces da oposición. En resumen, falar só de débeda que computa efectos da Unión Europea constitúe unha visión falsa e interesada da auténtica situación financeira da Comunidade Autónoma Galega. O concepto de solvencia financeira a longo prazo require ter en conta estoutras dimensións que vimos despor. Ocultalas constitúe unha inmoralidade traducible naquilo tan ruín e desaprensivo de que os que veñan detrás te apanden. Es así que unha herdanza podre e xunta. Compre relembrar que o artigo 31.1 da Constitución, que eu non votei, pero respeto, di, todos contribuirán, todos, ao sustentamento dos gastos públicos de acordo coa súa capacidade económica. Si, o primeiro que non tributa é o Partido Popular, que mete os cartos negros ás costas do señor Bárcenas, como o señor Bárcenas fixese negocios, ou non sei, con Billy Gates, en vez de con sucesivas direccións do Partido Popular. De acordo coa súa capacidade económica, mediante un sistema tributario xusto, inspirados nos principios de igualdade e progresividade, que además di que en ningún caso chegará a ser confiscatorio. Estaba previsto para que a dereita os ricos dixeran, non nos van confiscar. Están tamén violando eso, pois están confiscando os de abaixo. É confiscatorio para de nos para abaixo. Evidentemente non é confiscatorio para os que se benefician de que ese precepto constitucional está prácticamente abolido ou derrogado tanto na práctica como na normativa das propias figuras tributarias actuais. A versión fiscal é tanto maior canto máis elevados son os níveis de ingresos e patrimonios contribuídos. Acaba de haber onte un programa de salvados que calquer día a mafia elegido a él e os entrevistados, porque chegaremos a eses extremos. Pero ademais, o pior é que a propia regulación legal da estrutura do sistema, as rendas do capital das grandes empresas, ainda sin contarmos coa camuflaxe adoito practicada nas contabilidades, resultan anistiadas en proporcións escandalosas pola propia regulación dos correspondentes impostos, mentras o traballo aportan a imensa maior parte dos ingresos tributarios. Vai rematando, por favor. Quédanme 35 segundos. Exactamente. Pois se podes tirarmos un pouquinho, agradecería yo. A altura de 2010, a recadación por IRCP supoña só o 42% do total, mentras o IBE, máis os impostos especiais, supuñan o 43%, ou seja, máis. Pero, ademais, esas cifras enganas, porque dentro do IRPF, as retencións feitas aos salariados, tanto os activos como os xubilados, representaban o 82% do total do imposto progresivo. E as dos pensionistas, o 10%. Por tanto, o 92% do imposto único progresivo está aportado polos traballadores activos e os traballadores xubilados. Pero que na distribución da renda funcional, os ingresos do traballo representan o 46% do PIB.
e os da capital ou mixtas o 56%. Por lo tanto, os ingresos das clases sociais que viven do seu traballo, representando só o 47% do PIB, aportan o 92% da recaudación do único imposto progresivo do sistema tributario vixente. Este é o modelo welfare state do actual regime político da segunda restauración borbónica, encetado polos gobernos Aznar e recrudecido en outono 2011 polo actual goberno de Rajoy. Pois nese contexto, e remato, señor presidente, preside. Nese contexto, que leva feito o señor Núñez? Para o 14, outra traballada capciosa e demagóxica. Primeiro prevé recadar 48 millóns menos do IRPF, mentras incrementa a recadación 87 millóns polos impostos especiais. O total de imposición directa, non só IRPF, medraría nun 1,3, a indirecta faría un 6,5, ou seja, 5 veces longas máis. E, en compensación, a Xunta fai a demagóxica operación na imposición directa de rebaixar nun 0,5 a tarifa do IRPF no tramo inferior, boa parte do cal xa atinxe a contribuintes que están exentos polo seu baixo nivel de ingresos, e ademais faise cometendo unha trapallada no plano técnico xurídico que terá que corrixir para non ficar en coiros por incompetencia técnica. Outras, e remato de verdad, consideracións analíticas que podríamos facer aquí, aforrámolas, porque tentaremos facelos, non tremenda de totalidade, non devolutiva, que na liña do proposto por nós mesmos o ano pasado, con retoques actualizadores, aportan unha batería de medidas que permitirían facer o que a Xunta non fai nestes orzamentos. Incrementar os ingresos non financeiros de xeito que se poidan, cando menos, minorar os brutais recortes que opera a Xunta no orzamento de gastos destinados a cubrir as necesidades de servizos que reclama a cidadanía do común e non a plutocracia. Moitas gracias por eso. Rexeitamos rotundamente. Grupo Parlamentario.